Estamos en Santiago de Compostela, no Pazo de Congresos, para dar inicio a unha xornada para debatir sobre o futuro das pensións no marco da Unión Europea, no Estado español e en Galiza. A razón desta xornada é que nós entendemos que non é posible, non é admisible que unha persoa, desde o momento que deixa de traballar, que pasa a ser pensionista, se convirta nunha persoa pobre. E esas son as intencións que hai detrás das políticas neoliberais que nos están aplicando e que día tras día se están debatindo na Unión Europea. Estamos convencidos que hai sustentabilidade, o que ocorre é que hai unha falta de querer realizar políticas sociais ao respecto, non? E entón, para iso estamos nós como movimento social, para esa defensa dun sistema que os nosos gobernos non están pola labor de levar a cabo. Agora mesmo, tamén a nivel da Unión Europea, no Parlamento Europeo, acábase de aprobar na Comisión de Economía un produto paneuropeo de pensións privadas que o que pretende é facilitar o mercado privado, o mercado das pensións privadas en detrimento dos sistemas públicos de pensións. E nós pensamos que eso non se pode admitir, é unha das razóns polas que esteamos aquí con persoas de Grecia, de Irlanda, de Francia e de moitos outros estados da Unión Europea. Responde precisamente a que necesitamos debatir, necesitamos intercambiar e necesitamos aunar forzas para parar estas intencións do neoliberalismo. Todos os recortes van cara da clase traballadora, un recorte grandes en reformas laborais, son reformas de pensións e en ningún caso o que se fai é cargarlles impostos á banca, que xa rescatamos, e a entidades capitalistas, co cual o que nos pretendemos é justamente facer da xente político cando realmente non somos políticos porque queremos de verdade que o mercado hai que mudalo. Temos moi claro que a única saída que ten a cidadanía, que ten a clase social e que ten a clase traballadora é saír á rúa a demandar os seus dereitos e que, ademais, como axente social ten todo o dereito do mundo a poder facelo. A Comisión Europea recoñece que en moitos Estados membros as pensións públicas son insuficientes e o que propón é un novo produto financiero que se investirá en derivativos financeiros. Non é un sistema de protección social, é un novo mecanismo para extraer excedente das traballadoras e os traballadores e dirixilo ao sistema financiero. É unha agresión internacional, do capital internacional, e debemos organizarnos supraestatalmente. E por iso estamos aquí para intercambiar experiencias con compañeiras e compañeiros doutros estados europeos.